As catas de viño son algo habitual na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia situada en Ribadumia, pero a de hoxe tivo tintes un tanto especiais, e nunca mellor dito, porque a Aevega acolleu por vez primeira unha cata de rosados. Os seus expertos levan máis de 2 anos estudando as variedades autóctonas galegas. O obxectivo, afondar nas potencialidades destes caldos de cara a obter un maior aproveitamento no mercado. Levamos 2 anos facendo uns ensaios, uns estudios de ver o potencial das variedades tintas, non só para elaborar viños tintos, como xa é tradicional, sino tamén ver as potencialidades en elaboracións de rosados. De feito, pensamos que pode haber aí tamén un nicho de mercado e de amparo a este tipo de viños. De feito, por exemplo, na Ribeira Sacra acaban de sacar o pliego de condicións donde se poden elaborar este tipo de viños. Entón, para que o sector coñeza o potencial que teñen as variedades tintas para este tipo de viños. Os 10 viños rosados obxecto de estudo proceden das cepas que a propia Vega ten en Leiro. O estar no mesmo lugar, a comparativa ten moito máis valor, porque o solo e os sistemas de conducción son os mesmos. Agora o traballo dos expertos catadores servirá para definir as cualidades de cada unha das variedades. Vamos a definir a cor, que cor que expresan, que nos rosados é tan importante, o perfil aromático, os descriptores, que aromas aparecen e os equilibrios gustativos, non? Entonces, ao final vai dar teremos unha valoración global de cada variedade. Na cata participaron unha ducia de expertos que co seu saber contribúen a definir as características de cada variedade. Hai unha parte que son do panel de cata da DO Rías Baixas, son expertos na cata e enólogos que traballan na zona, investigadores incluso, que algún que tamén traballa en temas de microvinificacións e experimentación. E, en xeral, as adegas de algunha adega de aquí de Rías Baixas. Todos os datos recollidos por eles serán agora analizados polos expertos da EVEGA para seguir avanzando nas potencialidades que polo de agora agochan os viños rosados galegos.